na Reserva da Biosfera Ancares, que comprende os concellos de Navia de Suarna, Cervantes e Becerreá, dende a Deputación de Lugo que facemos é impulsar un proxecto para proxectar o futuro dos outos de Castiñeiros e preservar a riqueza destes montes. A variedade que hai aquí predomina aquí é a parede, que é unha castaña moi boa, sobre todo para a industria, é ya típica dos magostos porque é moi dulce, é pequena pero moi dulce, pela moi ben, ten moita salida. Hai sobre 5.000 hectáreas en todos os Ancares, e non na cooperativa o ano de máxima producción foi de 240 toneladas. Co paso do tempo, a vida no rural foi mudando, e con ela a relación das persoas cos montes. Hoxe hai centos de miles de hectáreas abandonadas e soutos e carballeiras que ven pasar o tempo alleos á riqueza que conteñen. E é que hai non moito, un só castiñeiro era fonte de sustento para toda unha familia. Isto que tuvo moito sentido no seu momento, porque era unha forma na que todas as familias tiñan ou podían conseguir a castaña e o alimento durante casi todo o ano, porque isto metíase en ouriceiras e aguantábase ata maio, hoxe en día resulta inoperativo para a correcta xestión dos outros. Daí este tipo de proxectos que estamos a levar a cabo agora, onde se pretende que os veciños fagan unha xestión comunitaria destes outros e así poder trocar o abandono que vemos destes outros por un monte ben cuidado e con rendemento para os veciños. Ten un valor medioambiental moi importante. Primeiro, vencellado tamén a un valor cultural, un valor de patrimonio tanto natural como propio da zona dos Ancares, unha zona de importancia de Castiñeiros que polo abandono do rural e por diversas circunstancias pois non se estaba aproveitando quizá o que se debería, non? Coa idea de aproveitar a riqueza dos montes galegos, a Deputación de Lugo puxo en marcha un proxecto para a recuperación da produción de castañas nos Ancares. Para iso, o primeiro paso foi concretar a propiedade dos outos e castiñeiros. É un traballo no territorio, arduo, de moito contacto coas persoas. Se elexiron precisamente os outos de Vilor en Navia de Suarna e o souto correspondente ao Concello de Cervantes, no de Vilaver, porque neses dous foron nos que encontramos unha maior implicación por parte dos propietarios para chegar á concreción da propiedade. Do xeito que estaba neste momento a titularidade, descoñecendo a titularidade, estas persoas non podían acudir, por exemplo, a liñas de axudas que podan sair para o mantemento destes outos, non podían organizarse, realmente a explotación sería tamén máis complicada. Entón, no marco deste proxecto tamén se crearon sinerxias con sociedades cooperativas que se dedican a mercar esta castaña e que lles dan un valor engadido ao que teñen no monte, non? Facémolo, como dicía, para impulsar a recuperación e a promoción do territorio, pero tamén a economía das familias que viven nel, posto que sin as persoas o territorio perde o seu sentido fundamental. Bueno, pues mira, aquí estamos vendo o souto de Vilaver e o souto de Vilor. Son dous dos soutos que entraron no proxecto piloto que fixemos para a Deputación de Lugo. O que consiste neste proxecto é nunha reapropiación por parte dos veciños de soutos que xa tanto o Concello como os veciños recoñecen que eran seus pero estaban mal no catastro. Aquí hai cerca de 52 hectáreas e fomos identificando pé a pé cos veciños en distintas reunións. Sin esa propiedade non habería unha cobertura xurídica e legal para poder explotar os soutos, facelo ademais con axudas económicas que poidan provir de fondos de outras administracións e facer unha aposta seria polo territorio. O primeiro paso foi a identificación dos bosques de frondosa, dentro deses bosques de frondosa a identificación dos soutos de Castiñeiro e dentro dos soutos de Castiñeiro o propietario de cada un deles. De forma tradicional os soutos foron explotados polos veciños en un réxenen de propiedade moi curioso, tanto que hai diferencias entre quen é o propietario do terreo e quen pode ser o propietario do árbol.
Entón, o noso esforzo que foi? Primeiro, avaliar a superficie dotada da Reserva da Biosfera, determinar, gracias ás imaxes de satélite, canta era a superficie que ocupaban as masas de frondosas caducifolias. 5.000 aproximadamente correspondían a castaños. Si cruzamos iso con mapa de propiedades e vemos cal a titularidade que está dentro do réximen de montes comunais, vemos que aproximadamente 1.500 hectáreas estaban dentro deste réximen de propiedade pública asignadas a concellos, aínda que poda haber dificultades á hora de asignadas na realidade. E en eso consistiu o noso proxecto, un pouco dimensionar os problemas para a partir de agora poder dar solución, dar esa garantía xurídica, poder facer cesións de uso, aclarar os erros que pode haber nos catastro, etc. etc. Cada castiñeiro pertence a unha casa, e sí que houve moi boa predisposición por parte dos veciños e das veciñas porque vían que era o futuro destes castiñeiros. Temos que ter en conta que aquí hai 25 hectáreas de castiñeiro, hoxendía non se está aproveitando, tamén porque a idade media é moi avanzada, está nos 70 anos, e sí que de cara a ter os papéis claros é fundamental este proxecto que estamos a levar, e de cara tamén ao futuro de que haxa unha xestión viable, non, dos outros. Collimos imaxes de satélite do Sentinel 2 durante todo o ano 2017, de tal forma que as imaxes de inverno nos permitían discriminar ben os piñeiros dos carballos, dentro das de primavera as quelas que poden emerxer máis rapidamente as follas, pois, bueno, unha serie de reglas que nos permiten diferenciar por a cobertura arbórea. Esas imaxes se meteron todo un sistema de información xeográfico, se procesaron, se segmentaron e clasificaron e posteriormente fixose o mapeado final, non? Pero dentro do proxecto tamén se incluíron varios parroquias piloto na que se facía xa un inventario a nivel de P e a nivel de cada parcela catastral. Para elos empregaron sistemas tripulados de forma remota, como poden ser os drones, que equipados con cámaras multiespectrais e equipadas con cámaras de fotografía, puidemos escanear o territorio completo, non? Cruzouse ca capa de catastro, se identificaron as masas, incluso dentro das masas de castiñeiro, aqueles pés que non correspondían a esa especie, podían ser de carballo, de bidueiro ou calquera outra, e intentáronse facer unha estimación real de cal era a superficie que podía haber dentro de cada parroquia e cada parcela de soutos. A dificultade fundamental que se encontrou no territorio foi a dispersión xeográfica, a falla de moitas persoas que identificaban os terrenos, e de aí que houbera que partir de datos antigos e achegalos ata a actualidade. Pero hoxendía temos o mapeo perfectamente conformado, a identificación dos propietarios para que poidan explotar estes outos de castiñeiros e facelo ademais dun xeito sostible que lles vai a permitir tamén mellorar a súa economía familiar, porque hai que pensar que nestas zonas de montaña a maioría das persoas adícanse á producción agrogandeira, co cual isto vai a ser tamén, vai a supoñer un reforzo económico para esas familias que tiñan ata non fai moito unha serie de propiedades abandonadas no monte ou cando menos non postas en producción como poden estar hoxendía. Moitas da xente que ten unha explotación gandeira ou doutro tipo ten unha propiedade ou mellor de soutos e que neste momento non están aproveitando ou que non saben aproveitar ou teñen pois, en desuso, non? Entón isto pode provocar un valor engadido, unha renta maiores da que reciben actualmente pola súa actividade normal, non? E tamén do mesmo xeito pois, aproveitar para cuidar ese monte e que teñamos un rendemento que tamén sexa pois, a protección ante incendios forestais, ante abandono do monte, que é unha dos problemas máis graves que temos agora mesmo no rural, non? A cooperativa Carqueixa é como outros 10, 11 colectivos máis, un dos colectivos principais que está integrado dentro dos órganos de xestión desta reserva da biosfera, dos ANCARES. E este proxecto nace precisamente deses órganos de decisión que teñen as reservas, que están presididos neste caso pola Diputación de Lugo, como un proxecto comunitario que se achega a través desta cooperativa a moitos veciños e veciñas e de aí pois a nosa participación nel. Quero decir con isto que foi unha participación, unha decisión participada polo órgano de xestión e de decisión da reserva
da biosfera, que implica por unha banda aos concellos, a Deputación de Lugo e por outra tamén pois a parte social, a todos os veciños e os colectivos que os integran. É un pouco a nosa xente no terreo, non? Eles preocupáronse de facer o traballo de campo realmente, de ir propietario por propietario aclarando o réxime de propiedade. E por outra banda, esta cooperativa conta con un número de cooperativistas moi elevado dentro da Reserva dos San Carlucenses. Eu atrevo-me a dicir que é a cooperativa que ten máis cooperativistas en relación a temas de castiñeiro. E ademais é a que conta con maior superficie ou hectáreas en réxime de producción de castañan ecolóxico. Non? Eso tamén cuadraba co que queríamos desde a área de medio ambiente. Típica dos Ancares, que é a castaña de parede. Estes exemplares son máis pequenos do normal, pero sí que é característico o veteado e a forma máis en corazón. Aquí na cooperativa Carqueixa hai 500 hectáreas de castiñeiros que están en ecolóxico e por agora comercializamos a castaña para a industria, porque eso despois transformana, sécana e estás exportando a todo o mundo. Agora, precisamente, estamos nun pequeno bache polo tema da avispilla, porque mermou moito a produción, sobre todo a variedade de parede, que chegou a mermar hasta casi un 90% nas zonas onde peor está. Pero sí que é verdad que se miras con un pouco de perspectiva histórica, aí houve dos anos 50 ou 70, 75, a castaña só se aproveitaba na zona de Ancares para consumo familiar, para facer pois eso, castañas asadas para comer ou para carolos co leite ou este tipo de cuestións. E agora, a medida que a castaña ganou prestixo, ganou prezo, pois foi posible que a xente pois volver a colleitar castañas para a súa venda. Temos datos da IXP, Castaña de Galicia, que nos indican que un souto de castiñeiros neste territorio pode producir alrededor de 3.000 kilos de castaña por hectárea, o cual é unha cifra elevadísima e, ademais, se producen dunhas calidades moi boas e de variedades que teñen unha gran aceptación entre o público, de aí que tamén a aposta sexa firme. É unha saída moi boa, que non require moita mão de obra ni moito traballo, e sí que son beneficios cuantiosos sempre que o ano acompañe. Ademais, moi complementario, pois, tanto con ter gando de carne como con ter mel, que ademais o mel de castiñeiro é especialmente valorado tamén. A medio prazo, a aposta polo castiñeiro e pola castaña é unha aposta ganadora. Familias que teñen chegado a sacar a 15.000, 20.000 euros nun mes e medio de moito traballo, é verdad, pero é un período concentrado de tempo que pode sacar moitos cartos. É xente que vende fora a colleitar castaña ou xente ou familiares que están en Barcelona que veñen nesta época para coller a castaña. Un potencial e unha fonte de riqueza dignas de ser postas en valor. Tamén unha oportunidade de coidar o medio, fixar poboación no rural e recuperar parte do noso patrimonio cultural. Agora vemos como moitas persoas veñen do eido urbano a fincarse no eido rural. Queremos aproveitar esta oportunidade, pero para que as persoas estén e se consoliden e dediquen toda unha vida a permanecer no rural, temos que ofrecerles os medios suficientes, ademais dos servicios, para que os fagan. Teñen que ter unha economía familiar que lles permita residir no rural. En moitas ocasións pasa tamén polo esforzo das administracións, pola implicación. O potencial productivo que eso ten xustifica os recursos invertidos en isto, en tanto que o castaño, ao ser un productor de froito e madeira, este esforzo na digitalización posibilita outro tipo de explotacións. A identificación dos tratamentos silvícolas, a identificación dos tratamentos fitosanitarios, a identificación e marcado de cada pé segundo a variedade, segundo a propiedade, é un paso máis de cara á tecnificación e digitalización do medio rural que pode axudar a que polo menos non se perda nin o recurso natural
ni o recurso cultural que supón a castaña no entorno da Reserva da Biosfera. Ter en conta tamén o saber o patrimonio cultural que pode que vende dende moi atrás. É certo que a castaña foi un alimento para as xeracións anteriores moi importante, incluso pois é fundamental. Entón tamén este proxecto pois ten unha parte desa, tamén facemos un pouco de mención a esa parte, non? A todos nos gusta ir por os montes onde os camiños están limpos, a todos apreciamos ir aos Ancares ou Caurel ou a zonas con moito valor paisaxístico e poder disfrutar deles. Entón, hai que empezar a cambiar a perspectiva de que as persoas que viven en zonas de tanto valor medioambiental pois son os aliados e non son culpables de ningún tipo de degeneración. Isto está así porque houve moita xente, moitos ancestros das persoas que están vivindo agora que o fixeron posible, e as persoas que vivimos agora nos Ancares pois gustaríanos poderlo manter igual ou mellor. Estamos ante castiñeiros de 150, 200, 250 anos que ten que chegar tamén aos nosos fillos e as nosas netas. Por iso este tipo de proxectos onde se quere identificar ben a propiedade e queremos que a xestión pois sexa moito máis racional e así ao mesmo tempo evitar os incendios. Ingresos económicos e menos incendios, penso que gañamos todos.